Prisión para un dos dous detidos de Ribeira relacionados co alixo de cocaína incautado a pasada semana na costa asturiana. O xulgado de Pravia, que é quen instruiu o caso, decretou prisión provisionales en fianza para el e para outros 3 detidos, como autores dun presunto delito contra a saúde pública. Trátase de FMV, xa con antecedentes policiais anteriores vinculados ao tráfico de drogas. O segundo dos ribeirenses prendidos nesta operación quedou en liberdade, tras prestar declaración esta pasada fin de semana nos xulgados de Ribeira. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, durante a operación, na que tamén colaborou a Policía Nacional, realizáronse un total de 4 rexistros, tanto en domicilios como na narcolancha incautada. Interviñéronse un total de 486 kilos de cocaína, droga que, ao parecer, o grupo criminal desartellado estaría tentando introducir ao resto de Europa. A investigación segue aberta e non se descartan novas detencións.